Coma sempre, se nos paramos, o mundo para. Se o mundo para, a guerra remata. Sadako Sasaki tiña 2 anos cando caeu a bomba nuclear en Hiroshima, durante a Segunda Guerra Mundial. Sadako Sasaki tiña 2 anos cando caeu a bomba nuclear en Hiroshima, durante a Segunda Guerra Mundial. Sadako Sasaki tiña 2 anos cando caeu a bomba nuclear en Hiroshima, durante a Segunda Guerra Mundial. Como consecuencia da radiación, folle diagnosticada leucemia. Durante a súa estancia no hospital, unha amiga contoulle que, segundo o que conta unha lenda tradicional xaponesa, de facer 1000 grúas de papel, os teus desexos serán concedidos. Sadako morreu en 1955, cando tiña feitas 644 grúas de papel. As súas amizades continuaron elaborando as grúas ata completar as 1000, co desexo de evitar as guerras no futuro e que conseguise a paz en todo o mundo. 3 anos despois da morte de Sadako, nenas e nenos da cidade de Hiroshima dedicaron unha estatua a ela cunha grúa na man situada no Parque da Paz. No día de hoxe, o 30 de xaneiro de 2025, Día Internacional da Paz e da Non Violencia, o IES Santa Losada Diegues súmase ao reto de conseguir as 1000 grúas de papel, xunto co IES Chano Piñeiro de Forcarei, o IES Xulián Magariños de Negreira e o IES de Brión, co obxectivo de reivindicar a paz en todo o mundo. A ausencia de guerras, a xustiza e o respeto aos dereitos humanos de todas as persoas sen ningún tipo de distinción.